Antes nos falaba aquí Xosé dunha carne exótica xaponesa que se ve que está a por moi de moda, pero, querido Bernardo, ti nos traes outro catálogo de carnes exóticas, entendo que caras tamén, non? E esta do boi é bastante exclusiva, parecemos que coñezamos outras, se cabe aínda máis exóticas. Non sei se escoitaron falar da carne de culebra ou cóbrega, que se di tamén en galego, de serpe, vaia, pois a máis común é a de pitón. É unha carne máis dura que as demais, baixa en graxa e din que o seu sabor mestura un pouco o sabor do polo ou dos peixes da auga doce e tamén din que a súa textura semella a textura do calamar. Imos agora coa carne do crocodilo, é unha carne branca, suave, tenra, que de sabor tamén mestura o peixe sapo, o marisco e o polo. Canto vale a carne de crocodilo? Para que se faga unha idea, 200 gramos, 21 euros. A carne de crocodilo. E a de canguro? É unha carne con alto contido en proteínas e en ferro tamén. Podemos dicir que é a alternativa saudable á carne de tenreira. Adoita comercializarse esta de canguro pois picada. Pode tamén venderse o lombo enteiro. Precisamente o lombo de canguro vale 7,5 euros tan só 200 gramos. Imos agora coa carne de camelo. En aspecto é moi similar á carne de tenreira, é rica en proteínas, a súa chepa adoita empregarse como se fose manteiga e no caso do camelo adoita comercializarse ou consumirse sobre todo a grella, en hamburguesas ou en carpaccio. O prezo da carne de camelo, un entrecot de 200 gramiños, pois 10 euros. E rematamos coa carne de bisonte. É a máis cara destas 5 que estamos a ver, é baixa en calorías e o seu aspecto é moi similar á carne de res. Canto vale un quilo de lombo de bisonte? 76 euros. Moitas curiosidades vos traio hoxe. Rocío, probaches algunha destas algunha vez?